rexeitando a instalación dun vertedoiro de residuos industriais promovido pola gestora de residuos del Noroeste SL, por danar os intereses medioambientais, sociais e económicos do Concello, das aldeas da contorna inmediata e da comarca. No mesmo acordo, o Pleno declarábase contrario á centralización do almacenamento e a xestión de residuos industriais perigosos e non perigosos neste Concello, por resultar antieconómico e medioambientalmente obsoleto. A moción aprobada fora proposta a todos os grupos políticos municipais pola plataforma veciñal contra o novo vertedoiro de residuos industriais en Lousame, recentemente constituída en relación a este feito. Nas semanas seguintes, a aprobación desta moción no Concello de Lousame, diversos colectivos e xentes ambientais, económicos, sociais e políticos manifestaron igualmente o seu rexeitamento a un proxecto que implicaría soterrar nos montes de Lousame nun hábitat comunitario de interese prioritario situado ao pé do lugar de especial interese paisaxístico de Monte Culou e do trazado histórico do Camiño de Santiago Inglés pola ría de Muros e Noia, 770.000 toneladas de residuos industriais durante un período de actividade de 10 anos. O proxecto colocaría ademais en risco dúcias de explotacións agrogandeiras na contorna, así como as fontes de auga potable que suministran non só as aldeas máis próximas, mas tamén, a través dos regos que brotan da parcela na que se pretende instalar o vertedoiro, as propias captacións de auga municipais do núcleo urbano de Noia. Ademais das graves carencias que foron destacadas durante o período de información pública, e evidentemente que soterrando máis de 80% dos residuos recibidos na instalación, esta non prioriza o tratamento, senón que opta pola solución do vertedoiro, a menos recomendada, para a eliminación de residuos, atendendo a Directiva Marco de Residuos Vixente 2008-98. Non responde tampouco ás necesidades das comarcas próximas nin da comunidade autónoma, pois o Plan de Xestión de Residuos Industriais de Galicia, 2016-2022, afirma que existe xa unha capacidade sobredimensionada para o tratamento dos residuos dos que é obxecto este proxecto. Por este motivo, o plan establece que non será posible autorizar máis vertedoiros de residuos non perigosos ata que a capacidade restante sexa igual ou inferior a 694.890 toneladas. Na actualidade, esta cantidad está establecida en 2.786.053 toneladas. Os problemas expostos e a preocupación social existente non só no Concello de Lousame, senón tamén nas comarcas próximas, cuxas corporacións tamén discutiron o problema en varios casos, xustifican a preocupación da Deputación da Coruña por esta cuestión, e que esta preste todo apoio aos municipios directa ou indirectamente afectados. Por todo o exposto, os grupos provinciais da Marea Atlántica e Compostela Aberta propoñemos a este pleno a adopción do seguinte acordo. 1. A Deputación da Coruña, sumándose á moción aprobada polo Concello de Lousame o pasado 10 de outubro, manifesta o seu rexeitamento á instalación dun vertedoiro de residuos industriais neste municipio, por carecer de garantías ambientais e non atender ás necesidades reais da Comunidade Autónoma de Galicia. 2. A Deputación da Coruña ofrecerá os servizos de asistencia xurídica e técnica aos concellos afectados para unha mellor defensa dos intereses comuns das comarcas afectadas. Concretamente, prestarase axuda para un estudo sobre o impacto ambiental que poda causar este proxecto sobre as augas do río Vilacova. 3. A Deputación da Coruña solicita a Consellería de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio que amplíe o prazo para a presentación de alegacións ao proxecto. E 4. A Deputación da Coruña aproba dar traslado deste acordo ás corporacións municipais dos concellos de Lousame, Rois, Noia e Brión, así como a Consellería de Medio Ambiente e